por rematarei eu o mes da Ourensanía. A ver, María, como pode ser que leves facendo 20 vídeos da Ourensanía, que está moi ben, que hai que falar de Ourense, sin contar ni un momento con o qué? Foi un despiste. Perdón, pero vouche facer unha proposta. Podes rematar o mes da Ourensanía, pero se lle preguntas á xente que é a Ourensanía para a xente de Ourense. Pois gusta má idea. Vamos á A caza. ver que nos digan. O mes da Ourensanía. Onde eres, se pode saber? Escos. Son de Muiños. Valdeorras. Do Carballiño. Decías que eras de avión. Sí, Que zona de Ourense, que lugar é o que máis lle gusta a usted? avión. Son moi feliz no pueblo. Home, Celanova. Allariz, Celanova. As Burgas e as Termas. Eu diría Carballiño. O Parque do Carballiño. E que festa ou que tradición lle gusta da provincia? Carnavales. E cal é o mellor entroido? O millor. Churaría por el Lazo. El carnaval de Viana. Os entroidos. Este ano tiño pensado disfrutaros todos. A festa do pulpo. A mí gustame a festa do pulpo. Hai un ambiente xa 2 semanas antes. Yo o pulpo do Carballiño hai que lle quitar o sombreiro. O magosto gustame. E a matanza tamén. Polo resultado, non? É todo un evento social a matanza. E a última, que xa é máis bucólica, así, que é para ti a Ourensanía? Foster lle preguntar a peor, Ter moito arraigo Ourensano. A mí se me pregunta se eu son de avión e acabouse. Ponte poético. Ser de Ourense é unha carreira. A xente. A xente, espectacular. Festa igual. Bellez. A ver, todo. Podemos ir a ciudades máis exóticas, pero acabamos tirando por aí sempre. Eu son ourensán, de marca. É verdad que eres da terra do pan? Cea, non? Pan de cea, molladiño naquil pulpo e no aceite. Guau! Bueno, xa está, Mari Carmen, que nos dar fame. Podemos decir, María, que a Ourensanía é este soleciño que temos ahora esta mañá. Ai, non choai en todos os sitios de Galicia. Desde logo que non. Oye, rematache xa con esta serie ou que? Haberá que ir dándolle un peche, porque senón vai ser o ano da Ourensanía. 2026, ano da Ourensanía, podemos facer? Pode ser. Perdonámoste e creo que a xente definiu ben a Ourensanía, que é múltiple e diversa. Con o que fixemos unha pulseira para apropiarnos do tema da Ourensanía, como fiaches tú. Ourensanía da boa. E cal é a mala? Pois cada un que interprete, non? Alá, para que na queira que nos fale, facemos negocios. Mensaguito. Con isto marcharemos, non, María? Bueno, haberá que ir pechando xa. Chao, Tobrao!